Xavier Castro presentou a edición facsímile de Xornadas de Bastián Albor, de Álvaro de las Casas, na Casa de Cultura Aviles de Taramancos. A cultura está a protagonizar as últimas xornadas en Noia. Non só se está a desenvolver a Semana da Historia cun especial protagonismo do mar, senón que a fin de semana arrancou coa presentación da edición facsímile de Xornadas de Bastián Albor. Trátase dunha obra de Álvaro de las Casas que neste caso é estudada e editada por Xavier Castro, libro que se presentou na Casa da Cultura Antón Avilés de Taramancos coincidindo co 75 aniversario do falecemento de Casas, sendo unha obra que escribiu cando o autor estaba en Noia. No libro, efectivamente, están as teimas, as preocupacións e as contradicións da persoa. E el faino, seguramente, utilizando un personaxe que transmite claramente boa parte do que el pensaba, do que el era, do que el sentía, polo menos nunha parte da súa vida. E sobre isto tamén un par de aclaracións. Na súa biografía hai un baleiro enorme a partir do 36. Eu levo buscado moito, pero moito, durante moito tempo, e a verdade é que aparecen moi poucas cousas sobre o autor. Sabemos que hai unha vida antes ata 1936 básica, fundamental, importante, no ámbito político, no ámbito do ensino. É crítico coa política, coa fidalguía ou co ensino. En este libro inclúe unha primeira metáfora xa directamente no título. A metáfora está nas tres palabras. Bueno, as xornadas, evidentemente, son as xeiras. As xeiras eran as viaxes que facía co Sultrella, é dicir, creo que todo ten unha certa connotación, porque o libro está organizado como non é nada novidoso, como un diario desequilibrado, porque non é desequilibrado, digo, nos días que se plantexa, porque hai meses moi intensos, meses menos intensos. Ben, onde aparece un personaxe que efectivamente é o protagonista que se ve envolto na vida dun pazo, o pazo da fidalguía, o pazo seguramente do que el tantas veces coñeceu. O pazo simboliza evidentemente pois o poder, a grandiosidade da terra, non? El volve entrar nese xogo nesa tríade de fogar, lingua, raza. Sendo raza unha verba destacada neste caso por diferentes connotacións históricas. Logo, Castro afondou en Bastián Albor, onde hai referencias ás primeiras luces do día, o tempo que Bastián podería estar vencellado a don Sebastián, o rei de Portugal. Porque Álvaro de las Casas xa tiña traballado sobre o mundo de don Sebastián nun pequeno opúsculo que xa publicara un pouco antes, en 1927, titulado así, El rei don Sebastián, publicado en Madrid en castelán. E aquí aparece a idea do chamado sebastianismo. El utiliza a figura de don Sebastián, do rei portugués, como a visión mesiánica do mundo, o Mesías que algún día regresará, e, non vou decir enfróntase, pero vai en paralelo coa visión que ten Ramón Cabanillas 5 anos antes, 1926, cando publica Na noite estrelecida. No libro tamén se fai referencia á situación do galego, afirmando de las Casas que a mocidade debe de ter lingua propia, e tamén inclúe o viño do Ribeiro, o Grupo Nós ou Portugal. Outro dato fundamental que hai que ter presente. Álvaro de las Casas foi un namorado de Portugal. Tiña moitos e moi bons amigos en Portugal. Un deles, ademais un deles que o di el, polo tanto, o seu amigo, é Xulio de Lemos. Castro afondou na vida de las Casas e da situación histórica na que viviu e desenvolveu o seu traballo.